Dínquenos momentos decisivos. As lembranzas de toda nosa vida pasan por diante dos nosos ollos en apenas un segundo. Nun segundo. E eu pregúntome, como pode caber tanta vida nun espazo tan curto de tempo? Din que antes de morrer hai que plantar unha árbore, escribir un libro e ter un fillo. E eu pregúntome, son unha árbore? Un libro de piratas? De aventuras? De amor? Ou de misterio? Un só fillo? Precisamos de. Sen ti non sería posible.